Os beneficios das terapias con augas mineromedicinais son valorados pola veciñanza de Lugo, que non dubidou esta mañá en facer cola para ser dos primeiros en inscribirse no Lugo Termal. Aínda que é posible anotarse a través da sede electrónica da Deputación, a maioría prefire facer o trámite persoalmente no rexistro do Pazo de San Marcos. Nos desde o principio viñamos sempre aquí e acostumámonos a vir aquí e a verdad que seguimos con eso. Efectivamente por internet será máis fácil, pero vamos, fixémolo sempre aquí e seguimos vindo aquí. A experiencia coa Deputación é extraordinaria. Moi ben, está todo super ordenado desde que chegamos aquí, os funcionarios xa nos van colocando, porque hai muchísima demanda, estáse super cómodo, aproveites todas as instalacións do balneario, as augas que dicen que son tan buenas porque xa temos unha edad. Tendo en conta esta alta demanda, o programa da Deputación abría este luns o prazo de solicitudes cun incremento do 20% no número de prazas ata cubrir as 2.100 que ofrece, con descontos en tratamentos nos balnearios de Lugo, Pambre, Guitiriz e Pantón. Teño aquí unhas amigas, elas xa foron o ano pasado, entonces vou con elas, Augas Santas, tamén de segundo pedimos Guitiriz. Lugo Termal vai dirixido a persoas a partir dos 50 anos de idade empadroadas na provincia que mesmo poden ir aos balnearios cun acompañante de menor idade. O programa ofrece dúas modalidades con e sen estancia segundo as preferencias dos e das usuarias. A miña muller e máis eu levamos xa indo, penso que é o 6º ano, é moi interesante, moi beneficiosa para a saúde. La atención de la Diputación excelente y los balnearios igual. Estamos muy contentos y a nivel salud es maravilloso. Porque esa é a proposta de Lugo Termal, que incide nos hábitos de vida saudable e dinamiza a economía da provincia a través da balnoterapia.